Alberto García recupera a alcaldía do Concello de Catoira. O veterano rexedor socialista faise co bastón de mando grazas ao apoio de 4 dos 5 concelleiros socialistas. Un deles optou pola abstención, poñendo de manifesto o conflito interno dentro da formación local de Catoira. Que tal? Boas noites. Como acaban de ver, un ano despois, Alberto García recupera a alcaldía do Concello de Catoira. Para elo foi necesario o apoio de 4 dos 5 concelleiros do seu partido. Un deles, o seu compañeiro Roberto Bouzón, optou pola abstención, evidenciando a fractura na bancada socialista. O apoio do BNG e o PP, cando anseu o seu candidato, propiciaron que o bastón de mando volvese ao veterano rexedor socialista. A disputa polo goberno do Concello de Catoira péchase co regreso á alcaldía do socialista Alberto García. O veterano rexedor perdeu o bastón de mando o pasado ano a favor do BNG de Xoán Castaño, grazas ao apoio que a súa formación recibiu por parte do PP. Un apoio que xa máis se concretou en acordos, o que propiciou que ambos partidos estivesen cruzando as acusacións durante meses. Dada a situación actual, o PP patou cos socialistas na denominada Operación Drácar, unha moción de censura para derrocar a Xoán Castaño e establecer un goberno en Catoira no que se alternarían no poder socialistas e populares. A moción non se pudo levar a cabo debido á dimisión de Xoán Castaño, que patou o seu cese con 3 edís socialistas que non aceptaron o acordo do seu líder cos populares. Esta situación obrigou a realización dun pleno extraordinario de investidura no que finalmente Alberto García recuperou a alcaldía grazas ao apoio de 4 dos 5 concelleiros socialistas. Diríamos porque así democráticamente quixeron os veciños de Catoira, non? E polo tanto, pois, os veciños son ao final quen manda, os veciños e as veciñas, lógicamente. E, por tanto, aquí estou. Isto non debía haber sucedido, é unha pérdida de tempo absoluta, levamos un ano sin que o ayuntamiento funcione como tuvo que funcionar. A dirección provincial do PSOE mostrou o seu apoio ao veterano rexedor socialista, motivo polo cal se pode entender que os compañeiros contrarios ao pacto co PP, como Juan Touriño e Purificación García, votasen ao seu favor. Non fixo mesmo Roberto Bouzón, que optou pola abstención, evidenciando unha ruptura dentro do PSOE de Catoira. Bueno, non o sei porque Roberto e máis os outros concelleiros tiveron unha reunión na provincial ayer e quedaron de votar a favor. O sea que non sei, a veces un pois cambia de opinión da noite para a mañán. A pesar da división interna, Alberto García asegura que contará con todo o seu equipo. Hombre, lóxicamente, se votaron a favor, é lóxico que estén no equipo, non? E incluso que se estuvo, pois eu non teño ninguna cuestión en que participe, non? No tema do goberno. O veterano alcalde socialista asegura que o pacto co Partido Popular está totalmente roto, pero que está disposto a dialogar coas outras formacións. Tamén ten previsto continuar na alcaldía ata o final do mandato. E ora, se salín alcalde, é que non quero pasar por o aro, nin vou pasar por o aro do BNG. De non chegar a acordos con outras formacións, o rexedor ten por diante 3 anos de mandato en solitario, xa que o seu partido conta con 5 dos 11 concelleiros da Corporación Municipal. E a isto súmase que dentro do seu equipo 3 concelleiros son críticos á súa continuidade na alcaldía. A volta de Alberto García á alcaldía causa diferentes sensacións nos partidos da oposición. Dende o BNG cualifican o seu regreso ao poder como unha noticia triste. Pro PP é unha nova ocasión de poder negociar e chegar a acordos, xa que entenden que é a única opción para que mellorar a situación de Catoira. O mandato comezou en Catoira o ano pasado cun apoio bastante insólito do Partido Popular ao BNG. Descoñécese se houbo algún pacto entre ambos partidos, pero durante estes meses a súa relación destacou máis por cruces de acusacións que polos acordos acadados. Despois da dimisión de Xoán Castaño, o pleno extraordinario celebrado hoxe supuxo o que ambas formacións querían evitar no pasado pleno de investidura, a volta á alcaldía de Alberto García. Un feito que os nacionalistas cualifican de triste. É triste que haxa que volver a con unha persoa que levou este goberno a un desastre, a este Concello. Esperemos que o Consello de Contas e algún outro organismo, pois, así o Consello de Contas xa o dixo, pois, que investigue para o ano e se saiba realmente moitas das cousas que están aparecendo agora. E nada máis, cada un vai ser responsable do que fixo, do que fai e do que fará. Cada pau ten que aguantar a súa vela. Moi ben, grazas. Dende o Partido Popular lamentan que o goberno non sexa conxunto como pactaran na anterior moción de censura. Ademais, sinalan que o único culpable da volta de Alberto García é o BNG. Agora consideran que se abre unha nova ocasión de acadar uns acordos en Catoira que son a única posibilidade de mellorar a situación da vila. A situación na que está o Concello é bastante mala, os veciños son conscientes, piden
un cambio na forma de traballar do Concello. Este pode ser a ocasión, pero todo dependerá de Alberto García e o Partido Socialista. Mas, bueno, se os seus problemas internos pois o permiten. Pola nosa parte, estaremos aquí para dialogar, para falar, para traballar polo Concello, cando eles queiran algo de nós, pois estaremos á súa disposición, sen dúbida. O goberno en minoría do PSOE requirirán moitas ocasións de chegar a acordos coas outras formacións. Dende o BNG estaban dispostos a negociar cos socialistas, pero non con Alberto García como alcalde. Sen embargo, dende o Partido Popular non pechan esa porta, a pesar de que 3 edís socialistas mostráronse en contra de calquera acordo cos populares. Mais alá do cambio político en Catoira, hoxe tamén houbo pleno en Sanxenxo, unha sección centrada no futuro do servizo de axuda no fogar que deixa esta imaxe. Como ven, a Policía Local acabou desaloxando a varios dos asistentes ao pleno que protestaban polo que eles consideran a privatización e desmantelamento deste servizo. A sesión, de feito, comezou con case 20 minutos de retraso polas protestas dos asistentes. Mais alá desas protestas, na sesión deuse luz verde a proposta de cambio do servizo á xestión indirecta a través dunha empresa grazas á maioría absoluta do Partido Popular. Para os seus traballadores, isto supón o desmantelamento do servizo, pero o goberno local defende que é unha modalidade que xa se está a aplicar noutros concellos, como Grove, Pollo ou Vilagarcía. O Executivo sanxenxino defende que en Galicia non hai ningún concello de máis de 15.000 habitantes coa xestión directa deste servizo. Segundo o goberno local, a nova modalidade permite a ampliación de atención ao dobre das familias que se atenden na actualidade, 61, cunha estimación de contratación de case 53.000 horas, case o dobre das que se prestaron no 2019. Momento de actualizar os datos da COVID-19 na nosa contorna, con boas novas na evolución da pandemia nas nosas áreas sanitarias. O número de casos activos reduciuse hoxe na área sanitaria de Pontevedra e Salnés ata os 13 doentes. Dende había días a cifra estaba estancada nos 16 casos activos, pero hoxe confirmouse que 3 desas persoas superaron a enfermidade. Todos estes casos activos seguen a recuperarse na súa casa, polo que a área sanitaria continúa sen ningún doente hospitalizado. Na área sanitaria de Santiago, a que pertence ao Hospital do Barbanza, tamén se produciu unha pequena reducción no número de casos activos. Hoxe contabilízanse 105, 2 menos ca onte. No conxunto de Galicia o número de casos tamén segue baixando. Hoxe sitúase nos 503, fronte aos 515 de onte. Dende o inicio da pandemia, en Galicia superaron a enfermidade 10.275 persoas e faleceron 618. Luz verde o decreto da nova normalidade. Aprobou hoxe o Consello de Ministros. O documento recolle, por exemplo, o uso obrigatorio da máscara no espazo público ou en lugares pechados, sempre que non se garanta un mínimo de 1,5 metros de separación entre as persoas. A máscara tamén será obrigatoria nos medios de transporte, como autobuses ou trens, pero tamén no vehículo privado se os seus ocupantes non conviven no mesmo fogar. De incumprirse esta normativa, o decreto contempla multas de ata 100 euros. Segundo indica, serán as comunidades autónomas as que se encarguen de velar polo cumprimento do uso das máscaras. Tamén lle abre a porta ás comunidades que xa están na fase 3 da desescalada, como é o caso de Galicia, que decidan a superación desta fase segundo criterios sanitarios. Deste xeito, sería a Xunta a que decida se todo o territorio galego ou unha provincia en concreto remataron coa fase 3. Este decreto da nova normalidade vai estar vixente ata que exista unha terapia eficaz. Os concellos do Salnés non permitirán a celebración de fogueiras en espazos públicos o día de San Xoán. Así acordaron os alcaldes da Mancomunidade na primeira das reunións que manterán para tomar medidas fronte a COVID-19. Outra das medidas adoptadas é o peche das piscinas de xestión pública durante este verán. Os alcaldes da Mancomunidade do Salnés acordaron realizar reunións mensuais para establecer as medidas a tomar para facer fronte á COVID-19. A primeira das sesións acudiron todos os alcaldes dos concellos da comarca Agaso de Vilanova, que continúa manténdose ao marxe do ente mancomunado. Na reunión, os rexedores acordaron a prohibición de realizar as fogueiras de San Xoán en espazos públicos. E o que se acordou, por unanimidade, en relación cas fogueiras de San Xoán, cas festas de San Xoán, que son as máis inminentes que temos, é que non se van a celebrar fogueiras en praias nin espacios públicos, si se poderán pedir en cada concello utilización para facer cacharelas ou fogueiras en lugares privados,
previa autorización do Concello, pero que en espacios públicos e praias pois van a estar prohibidas polos concellos. Outra das medidas adoptadas é a do peche das piscinas de xestión pública durante este verán. Así mesmo tamén se falou dos concellos que teñen piscinas municipales de xestión pública, en este caso son Ribadumia, Sanxenxo e Meaño, e acordouse que non se van a abrir durante este verán pois as piscinas. Entre os temas tratados tamén está a apertura das ludotecas. Os alcaldes e alcaldesas están pendentes do protocolo da Xunta para tomar medidas. Que tamén é certo que xa está moi preto o verán, que mellor as empresas que viñamos contratando para facer estas actividades, pois vistos os protocolos non lle interesa leválos a cabo, temos que analizalo todavía, ainda é pronto, porque ainda non temos un protocolo en firme en riba da mesa. Os concellos tamén tomarán medidas para evitar as masificacións na tempada alta, pero para elo tamén fan un chamamento á responsabilidade. O que si tamén queremos, e así decidimos os alcaldes e alcaldesas presentes, é facer un chamamento á responsabilidade, e que estamos a ter noticias que a mellor hai en terrazas que se acumula demasiada xente, e pois queremos que todo fluya con normalidade, pero que si tamén é certo que queremos facer un chamamento á responsabilidade individual e colectiva, non, para evitar aglomeracións, porque a cousa que agora que está indo razonablemente ben, fagamos un esforzo a maiores para que siga así. Os rexedores volverán a reunirse nas vindeiras datas. A próxima sesión terá lugar no mes de xullo, posteriormente ás eleccións autonómicas. O Concello de Ribeira instalou painéis informativos en varios puntos do casco urbano aconsellando os peóns que transiten pola dereita. O obxectivo é evitar os cruces nas zonas de maior tránsito. Ademais de cambiar a nosa forma de relacionarnos, o coronavirus mudou tamén o xeito en que transitamos. Evitamos cruzarnos con moita xente, optando por rutas alternativas. Cando non queda máis remedio que transitar por zonas máis concorridas, o ideal é camiñar pola marxe dereita, tal e como aconsella o Concello de Ribeira. Coa instalación deste tipo de cartéis en varios puntos do municipio, o Concello de Ribeira pretende ordenar o tránsito peonil, evitando que os transeúntes se crucen en moitas ocasións. Estes paneis están situados nas principais rúas do casco urbano que rexistran maior afluencia de xente pola súa actividade comercial, tamén na zona portuaria onde se desenvolve a feira ambulante dos sábados. A Marea Cidade de Noia propón a posta en marcha dun plan de conciliación que permita ás familias recuperar paulativamente a normalidade. O primeiro paso sería a organización de campamentos infantís pro verán. A reincorporación presencial de moitos traballadores que traerá consigo o fin do estado de alarma suporá tamén un problema para as familias á hora de conciliar. Dende a Marea Cidade de Noia propoñen a posta en marcha de campamentos de verán para os nenos, con grupos reducidos e horarios flexibles. Nós o que propoñemos é unhas actividades con grupos reducidos que podría ser nos locais sociais das parroquias, por non ter máis en contacto os rapaces que no seu núcleo de proximidade. Pero tamén creemos que pode ser extensivo a todo o Concello. Estas alternativas de ocio para a tempada estival supoñen tan só o primeiro paso dun plan integral que propoñen durante todo o ano. Creemos que Noia necesita ese plan municipal, hai unha moción aprobada tamén a instancias nosa do Grupo Municipal da Marea Cidade de Noia e, polo tanto, o que queremos é que se faga cumplir ese dote partida orzamentaria suficiente para establecer este plan de conciliación. De momento, somos prácticamente o único concello de toda a comarca que non plantexa ninguna medida no eido da conciliación e nos consideramos importantísimo para que se poida desenvolver unha familia en Noia que haxa proxectos conciliadores na vila. Ademais de facilitar a conciliación, dende a Marea destacan o beneficioso de promover estas actividades para favorecer a socialización dos máis pequenos tras a longa etapa de confinamento. Seguimos falando de política. Os distintos partidos prepáranse para as eleccións do 12 de xullo. O PP manterá as listas que xa tiña confeccionadas pros comicios suspendidos dende abril. Alberto Núñez Feijóo mantense como cabeza de lista por Pontevedra, seguido das alcaldesa de Vigo, Corina Porro, e do líder provincial do partido, Alfonso Rueda. O cuarto posto é para o conselleiro de Sanidade, Jesús Vázquez Almuiña. Na quinta posición da lista tópase a pontevedresa Lupe Muriño, a tamén presidenta do Pontevedra Club de Fútbol. Pola parte da Arousa, Ávila García Elena Suárez vai no 10º posto da candidatura popular. No caso da provincia da Coruña, o PP tamén mantén as listas de abril, situando a actual conselleira Ángeles Vázquez como número 1. Quen si aproveitou para retocar as listas electorais respecto ao mes de abril é Ciudadanos. A formación laranxa mantén como cabeza de lista por Pontevedra a Beatriz Pino. Canda ela mantense Luis Miguel Lamas, empresario pontevedrés responsable de deportes na executiva local de Ciudadanos durante a etapa de María Rei. A partir de aí, o partido de Inés Arrimadas decidiu facer algún cambio. Fátima Iglesias, por exemplo, salta ao posto 3 da candidatura.
A cabeza de lista pola Coruña será María del Carmen Maía, a mesma que nos comicios suspendidos de abril. Como suplente inclúese a Juanjo Chouza, exconcelleiro do Partido Laranxa en Ribeira. Dende a dirección do partido achacan estas modificacións a motivos persoais dos distintos candidatos. O candidato do BNG pola provincia da Coruña, Xosé Luís Rivas, realizou unha visita ao complexo medioambiental de tratamentos de residuos de Serbia, en Lousame. Para os nacionalistas, este é o modelo a seguir na xestión de residuos, posto que garante o tratamento da materia orgánica para a elaboración de compost, así como a reciclaxe de envaxes, vidrio, papel, pilas, refugallos ou aceites. Supón alternativa, din, ao modelo de Sogama, que cualifican de ruinoso e insostible polo seu alto custo económico e medioambiental. A planta de Lousame, con máis de 150 traballadores, dá servizo a 9 concellos integrados na Mancomunidade Serra do Barbanza. A praia da Compostela faise cunha bandeira azul. O Areal Vilagarcían recupera este distintivo unha década despois. Tamén suma 3 novas bandeiras ao Concello de Sanxenxo. Na localidade van ondear este ano 17 bandeiras, manténdose como Concello galego que máis recoñecementos acada. En toda Galicia, máis dun cento de areais gozarán deste distintivo. Sanxenxo mantense como líder absoluto a nivel galego e español na conquista de bandeiras azuis. Este verán, 17 areais do municipio gozarán deste recoñecemento. Son 3 máis que o ano pasado incorporarse nesta edición Área de Agra, a Lapa e o Espiñeiro. Estas dúas últimas é a primeira vez que reciben a bandeira por separado, xa que ata o de agora integraban un mesmo conxunto con Areas Gordas e a Nosa Señora da Lanzada. No Concello de Vilagarcía, a Praia da Compostela recupera este distintivo logo de quedarse en el hai unha década. Non será o único areal da cidade con este recoñecemento, xa que a praia do Campanario locerá un ano máis a súa bandeira azul. Na nosa contorna manteñen os seus distintivos a praia de Area Secada e Obao na Illa da Arousa e Cabeceira en Poio. Na comarca do Barbanza tan só unha novidade con respecto ao ano anterior. O areal de Coroso en Ribeira súmase á lista de praias con bandeira azul. Canda este areal continúan con distintivo os de Barraña, Barraña Saltiño e Carragueiros en Boiro. Mais alá das praias fanse con bandeira azul o Centro de Interpretación das Telleiras en Sanxenxo e o Centro de Interpretación da Conserva na Illa da Arousa. Tamén se fan co recoñecemento os portos deportivos de San Vicente do Mar no Grove e o Real Club Náutico de Sanxenxo, que o recuperan nesta edición. En toda Galicia, as bandeiras azuis van ondear este verán en 107 praias pertencentes a 33 concellos distintos, mantendo a súa segunda posición no número total de areais que contan con bandeira azul despois de Valencia. A nosa comunidade acapara case un 20% do total de distintivos que outorgou este ano a Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor. Sumando o resto de bandeiras de portos deportivos e aulas da natureza, a nosa comunidade acada os 133 recoñecementos. Os criterios para facerse con estas bandeiras céntranse na calidade da auga, na seguridade, na completa dotación de servizos, a súa accesibilidade ou a súa xestión ambiental. A Deputación de Pontevedra reabriu hoxe a Oficina de Turismo Rías Baixas, situada no Palacete das Mendoza, en Pontevedra. Estas instalacións permanecen pechadas dende o comezo da crise sanitaria. Esta mañá retomou a súa actividade con medidas de seguridade e un plan específico fronte á COVID-19. Entre as medidas implementadas, alfombras de desinfección e mediadores de temperatura. Ademais, a oficina ten reducido o seu aforo ao 50% da súa capacidade. No caso do punto de información turística que a Deputación ten na Armenteira, o ente provincial indica que retomará a súa actividade ao longo da primeira semana de xullo. No caso das oficinas dos concellos que forman parte da rede de Rías Baixas, a previsión é que todas poidan retomar a súa actividade a máis tardar na segunda semana de xullo. E o Parque Nacional das Illas Atlánticas reabrirá o vindeiro luns. O cupo de visitantes mantense para Ons, Sálvora, Cortegada e Cíes. No caso de Cortegada, da que están a ver imaxes, o aforo mantense en 250 visitantes. A Consellería de Medio Ambiente indica que a central de reservas para as visitas turísticas xa estará activa ao longo desta semana. A Xunta explica que xa dispón dun protocolo de protección fronte ao coronavirus que garante a seguridade daquelas persoas que queiran visitar algunhas destas illas. Coa declaración do estado de alarma, as visitas ao único parque nacional que hai en Galicia quedaron suspendidas. A tan só 2 semanas do San Xoán, a cota de sardiña do cerco galego escasea. Dende a Ferga demandan que se autorice maior número de kilos, unha vez que os estudos ratificaron a recuperación do caladoiro. A Asociación do Cerco Galego trata de estirar as 700 toneladas que restan de cota de sardiña ata o San Xoán. A cota de sardiña mal. Estamos a terminar esta semana, faltábanos 700 toneladas por terminar, porque non temos nada. Eu penso que se chega a San Xoán, pero se acabou.
da sardiña, e despois hasta agosto non hai máis sardiña. E temos a gran suerte que a flota está indo aos bocareos, e xa non baixa para baixo, que xa non baixa para San Xoán, porque a sardinha tampouco non vale. Está un medianillo, os barcos están pescando un medianillo precioso, un medianillo que dá envidia velo nas caixas, e a 0,20, 0,30 xa non poden ir a él. Algo máis cara vai a sardiña, pero non moito, entre euro e euro e medio. O límite de 1.500 kilos fai que a actividade apenas sexa rendible para unha flota da que viven moitas familias. A sardiña, sí, a sardiña vale un pouco máis, están vendendo a 1,50 €, a 1 euro, e bueno, pero tampouco non hai cota, porque 1.500 kilos que temos, un barco con eso non gana nin pa gasoil, eso non gana pa nada. Entón, nós agora o que lle estamos pedindo ao Goberno de Madrid é que tome medidas, é que agora a sardiña está super repoblada, porque o caladero, en estes momentos, a biomasa que temos no caladero non a contaban para 2023 os que estudian, porque para 2023 é cando se acaba o plan este que se fixo, e contaban que iba a haber no mar unhas 170.000 toneladas, que é cando eles poden dar mascota. Temos 390.000 toneladas. Agardan que o Goberno Central teña en conta o éxito do plan de recuperación da especie desenvolvido durante os últimos anos e permita incrementar o cupo diario, sobre todo nesta época onde se incrementa a demanda de sardiña. Nós o que lle pedimos é que nos poñan un cupo como temos na anchoa. Os barcos de 12 homes para arriba ou de 10, o que queiran, pois 6.000, os outros 5.000, ou 5.000 e 4.000. É cuestión de sentarse nunha mesa e arreglar. A xente ten que comer. Remata o culebrón xudicial de Fariña. A Audiencia Provincial de Madrid condena ao exalcalde do Grove, José Alfredo Bea Gondar, a pagar 16.000 € polo secuestro do libro. O MECO terá que indemnizar o xornalista Nacho Carretero, autor da publicación e a editorial Libros del Cao, polas perdas das vendas do libro. O exalcalde denunciou no 2018 a Nacho Carretero e a editorial por unha suposta vulneración do seu dereito ao honor. Refaríase á aparición do seu nome en 2 páxinas do libro Fariña, centrado na historia do narcotráfico galego. Bea Gondar pedía que se condenara a Carretero e a editorial a indemnizalo con €500.000 por danos morais e prexuizos, así como retirar do libro calquera mención sobre el. Finalmente, será o expolítico o que teña que indemnizar ao autor e a editorial. Para Nacho Carretero, a sentenza lanza unha mensaxe poderosa para aqueles que intentan amedrentar o xornalismo serio e rigoroso. Novidades tamén no caso do presunto depredador sexual de Pontevedra. Xa son 4 as denuncias presentadas contra este profesor, que traballa nunha academia privada situada na contorna do Hospital Provincial. A cuarta denuncia foi presentada onte na Comisaría Provincial de Pontevedra polos supostos delitos contra a liberdade sexual de menores de idade. A Policía Nacional investiga os supostos delitos que se terían cometidos ao longo dos últimos anos. Agárdase que nos vindeiros días sexan máis as persoas que dean o paso e denuncien feitos semellantes en base aos testemunhos recollidos a todo agora. Esas declaracións indican que este individuo tiña por costume dar bicos no pescozo se facía ben un exercizo. Unha das rapazas ensinoulle a súa nai a gran cantidade de mensaxes que estaba a recibir do seu profesor, en ocasións máis de 100 ao día, moitos con contido pornográfico. Continuamos en Pontevedra falando agora do plan económico e financeiro do Concello. Esta mañá aprobouse na Comisión de Facenda cos votos dos grupos de goberno. Para o goberno local, o documento recolle todos os requisitos que marca a lei, analizando as causas que levaron ao Concello a incumprir a regra de gasto. Para o goberno local, trátase dun feito puntual, porque a saúde económica do Concello é sólida. Resulta que a saúde económica do Concello, tal como se pode ver nos últimos anos, é sólida. E iso dice tamén os informes de intervención en que hai remanente de tesorería positivo, a débeda pequena, hai superávit, hai fondos líquidos de tesorería, hai aforro neto positivo, etc. etc. A única cuestión é que dese límite que nos marca o Ministerio de Facenda cada ano, pois que gastamos 2.600.000 € máis. Esa é a única cuestión. Diñeiro que tiñamos, quer dicir que non é que con eso entramos en números vermellos, non. E aínda en Pontevedra, acaban de comezar as obras do novo acceso a Monte Porreiro. A estrada partirá dos terreos de Tafisa, con 2 carrís de circulación en cada sentido e beirarrúas. Remata no denominado novo núcleo de centralidade dos campos, segundo explica o Concello, un público de altísima calidade construtiva onde compartir a súa vida. O proxecto supón, segundo o goberno local, levar o modelo de cidade até esa zona na parroquia de Mourente. Consiste esta obra do núcleo de centralidade dos campos en facer
a conexión de Monteporreiro coa malla urbana de Pontevedra a través dos campos con este novo vial que se empezou a construir, que conecta prácticamente na beira do río na nova Rúa da Roxa, e ademais vai ter este núcleo de centralidade da parroquia de Mourente, que se vai convertir nun núcleo pois casi entre rural e urbano, porque aquí, ademais desta conexión con Pontevedra, está ben conectado con Monteporreiro, coa UNED, e ademais aí van a estar tanto o novo centro social dos campos, en Mourente, como as novas oficinas do CDR. Vila García converterá 3 das súas rúas centrais da vila en ciclocarrís. Estas vías serán de uso compartido entre vehículos e bicicletas, tendo prioridade estas últimas. O Concello xa licitou a sinalización destas rúas e o proxecto levarase a cabo nos vindeiros días. Vila García continúa coa súa aposta de poñer en valor o uso da bicicleta. Dende a Concellería de Urbanismo e Mobilidade traballo nun proxecto que una a toda a vila a través das vías ciclistas. Naquelas rúas nas que non se poidan implantar as ciclovías, o Concello as convertirá en ciclocarrís, unha vía de uso compartido entre vehículos e bicicletas. É un carril compartido para o uso da bicicleta e do vehículo motorizado. A intención é, bueno, o que din moitísimos estudios, é que realmente en zonas urbanas con xa limitación da velocidade de 30 km/h, pois é moito máis convinte facer este tipo de actuacións que non, evidentemente, polo espacio que ten nas rúas, en moitas das súas marxes que non cabe este carril bici bidireccional, o que ten que ser este uso compartido. Estes ciclocarrís están pensados para mellorar a seguridade dos ciclistas. Para dar seguridade á bicicleta, xa que sean carrils que se converten en carril de prioridade para o ciclista, e que o coche o que ten que manter, digamos, esa seguridade de 10 metros frente á bicicleta. O que conseguimos con isto, ampliar a seguridade da bicicleta do ciclista en todo o casco urbano, e ademais diso, pois conseguir tamén que a xente pois intente usar máis a bicicleta, menos o vehículo. As rúas nas que se instalarán estes ciclocarrís son Doutor Tourón, Alejandro Cerecedo e Alexandre Bóveda. Nas vindeiras datas procederase a súa sinalización. Agora mesmo o único que falla é un pintado ao longo de toda a calzada e señalización vertical, o sea, señalización horizontal e vertical. É unha obra moi sinxela que acabarían en plazo moi curto de tempo e que sí que nos vai a dar, creo, unha seguranza especial a todos aqueles que nos gusta usar a bicicleta. O inicio da implantación de ciclocarrís nestas zonas faise aproveitando os traballos de instalacións dos semáforos que se están levando a cabo na encrucillada de Doutor Tourón con Alejandro Cerecedo e Fariña Ferreño. No marco desta actuación tamén está previsto elevar a plataforma viaria nesta encrucillada para poñer a calzada a nivel da beirarrúa de xeito que se facilite a accesibilidade dos peóns para cruzar a rúa. A Deputación da Coruña amplía ata o 30 de xuño o prazo para solicitar as bolsas artísticas e de investigación que concede o organismo provincial este ano. No eido de investigación convócase 20 becas dotadas con 8.000 euros cada unha para apoiar proxectos relacionados coa realidade social, cultural, económica e política. A Deputación convoca outras 20 bolsas para o perfeccionamento de estudos artísticos en diferentes disciplinas con 9.000 euros para cada beneficiario. Ademais desta liña de axudas, a Administración Provincial ten aberto o prazo de solicitude de bolsas para deportistas. Son un total de 45 dotadas con 3.500 euros cada unha, que poden solicitarse ata o 18 deste mes. Botan dar o grupo territorial de refugís Welcome Galicia. Faino a través dunha campaña de benvida que busca un fogar para as persoas desprazadas. Os interesados en participar tan só teñen que registrar a súa vivenda na plataforma da entidade ofrecéndose para a convivencia con persoas refuxiadas. As longas horas de confinamento ás que nos obrigou esta crise sanitaria converteron as nosas casas nos nosos refuxios. Agora temos a oportunidade de encher de sentido este termo, grazas á campaña que ven de poñer en marcha Refugees Welcome, que ademais estrea Grupo Territorial en Galicia. Esta campaña en Refugees o que queremos é traducir a accións concretas ese anhelo de solidariedade que agromou durante o confinamento. Neste tempo de parón obrigado, moitas foron as persoas que pensaron como podo axudar, sobre todo aqueles que nin sequera teñen un fogar. Bueno, pois nos damos unha oportunidade que é rexistrar as súas casas precisamente na nosa plataforma en Refugees Welcome.
Trátase da primeira iniciativa do grupo de voluntarios que compoñen a rama galega desta organización internacional, con presenza en 14 países. Ademais de promover alternativas de aloxamento a persoas refuxiadas baseadas na convivencia e integración local, Refugees Welcome busca desbotar moitos mitos que rodean as persoas desplazadas. Desde Refugees Welcome queremos combater moitos dos mitos sobre as persoas desplazadas, e moi concretamente sobre as persoas desplazadas que solicitan dereito de asilo ou refuxio en España. Por exemplo, no ano 2019 en España presentáronse case 120.000 solicitudes de asilo ou refuxio e únicamente 3.000 recibiron estatuto de refuxiado ou de protección subsidiaria, é dicir, menos do 3% das persoas que solicitaron asilo ou refuxio tiveron unha contestación en positivo. A acumulación de solicitudes pendentes haberá que engadir agora as peticións non resoltas nestes meses de paralización administrativa. Miles de expedientes que non son números, son vidas coas que podemos colaborar sumándonos á cultura da benvida. E marchamos coa rapazada da Escola de Música de Vilanova. Os seus alumnos seguen adiante coa súa actividade, iso sí, de xeito virtual. A través das redes sociais da escola acaban de lanzar un novo vídeo. Desta volta, o grupo de guitarras do Mestre Gelo interpreta o tema principal da banda sonora dun xa clásico do cine, Forrest Gump. A prematrícula para o vindeiro curso, por certo, está a piques de abrir. A ritmo de Forrest Gump, pechamos hoxe. Poden seguir a información a través da nosa página web e das nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis noticias. Boas noites.